Pois a idea surgiu da seguinte maneira. Falando con os amigos, pois propuxéronme colaborar con eles. Eu estaba totalmente disposto, por supuesto, porque se teño algunha valía e podo aportar o meu graniño de arena por o meu pueblo que me viu nacer, e podo ser un pouco agradecido con ele, pois aproveitei a ocasión. Bueno, pois como se pode ver, o diseño é unha bicicleta e unha cámara. Fai mención o que en si o cine e despois fai mención a bicicleta, pois era o traballo que meu fillo levaba dentro e intentamos representálo coa bicicleta. O FIT e o Kensi Ciclogú van un pouco paralelos porque do que se trata é de levar o nome de Verín o máis lexos posible. Pois estou seguro que meu fillo Jere acollería como ele era, con agradecimento e con humildade. Eran dúas características que ele había nacido con elas.